Este é o esqueleto da nova pasarela peonil que a Xunta está a instalar paralela á ponte da Ourense 150 na parroquia de Cudeiro. Sempre me dixeron que esta era unha pasarela que era necesaria. Dende logo, na Xunta de Galicia temos moi claro que unha das nosas prioridades é a seguridade viaria, e a seguridade viaria non significa só a seguridade dos vehículos, senón que significa tamén a seguridade dos usuarios máis vulnerables, que somos precisamente os peóns, os ciclistas, e por iso esta pasarela era totalmente necesaria. A nova pasarela ten unha longitude de 60 metros e conectará con dous treitos da estrada que xa contaban cunha senda e con beirarrúas para conformar así un itinerario peonil continuo. A Llegue puxo en valor o proceso de instalación da pasarela que chega fabricada por partes para reducir o tempo de montaxe e con materiais galegos. Todos os materiais son daqui, son da terra, son materiais galegos, desa nosa Galicia calidade, temos que tirar pola nosa materia prima. Esta pasarela foi prefabricada tamén nunha empresa galega, xa está instalada. Agora comentábanos Marco, o enxeñeiro, que pavimentarase mediante esa madeira galega tamén, de madeira calidade, porase a varanda. Estamos a falar dunha inversión importante, de máis de 430.000 euros, pero que por suposto merece a pena, que ten a súa remate xa moi pronto, finais de xuño, principios de xullo, que ademais contará con iluminación, polo tanto, por suposto, voltaremos para todos xuntos, camiñar xa sin casco e sen chaleco por esta pasarela, desexando que sexa unha realidade o antes posible.